O programa de dinamización social e cultural das persoas maiores que promove a Concellería de Servizos Sociais estará composto este ano por un total de 6 actividades. As xa habituais, como son os obradoiros de estimulación da mente, os de enriquecemento educativo, os de lingua e cultura galega ou os de artes plásticas, sumaránse este ano as saídas de sendeirismo dende as distintas parroquias. Temos como novedades saídas en senderismo, que xa o quixemos facer en outras ocasións, e estas saídas de senderismo, queremos fomentar a actividade ao tempo libre, co entorno da natureza, e serán saídas desde as diferentes parroquias. Dende o Concello agardan poder poñer en marcha tamén a ximnasia adaptada, suspendida o ano pasado pola COVID. Tamén outro do que me preguntaron moitísima xente e gran demandado é a da ximnasia adaptada. A ximnasia adaptada, que teño que decir, e me parece moi importante recordar que estamos en tempos de COVID. Todos estes cursos van a cumplir a normativa a rajatabla, co cal a ximnasia adaptada temos que facer unha prescripción para saber o número de persoas que estarían interesadas, e tendo en conta que as aulas teñen que ser con un número de persoas que serían, neste caso, 6. En función da demanda que se vaya a ter, iremos reagrupando a xente. Por eso se abre este plazo, e como digo, en tempo e forma, porque hasta mediados de outubro non empezaríamos realmente coas actividades. As inscricións estarán abertas ao longo de todo este mes de setembro, podéndose formalizar tanto na Oficina de Atención Cidadá como no Departamento de Servizos Sociais. As actividades prolongaránse de outubro a xuño.